dun xeito tedes que descubrilo e buscar Xavier Arias. Pinta dunha maneira moi orixinal, é un ser humano que ten un corazón grande, un corazón de ouro, e que o manifestan nas súas creacións, como outros o facedes tamén coa palabra. E non habrá mellor maneira que festexar esta vez con unha muñeira e bailar a palabra con estas fermosas esculturas. Un bo agasallo, un bo galano para esta cuarta edición, verdad? 14 edición da revista Nos, a xente do Rodó. Todo un privilexio para mí poder amosárvola e espero que o coñezades a él personalmente, porque é unha persona que paga a pena coñecer. E nada máis. Moitas grazas, Charo. Descubrílo da pouquiño. Bueno, se vos fixades, ele comentábame hoxe pola mañá que a cabeza é aire. E todo, podémoslo encher con todo que temos aquí hoxe, porque aí, da que parece pequena, cabe todo. A ver. Así, un pouco. Así. A cabeza O mellor e o igual me tiña eu valeiro. que poñer do outro lado. Sí, Qué bonito. seguramente. Na punta do pé, A muñeira nosa. Bueno, esto es una versión obrenzana de Sábanas Blancas de Gerardo Alfonso. Dice: Habana, si mis ojos te abandonarán, si la vida me desterrara a un rincón de la tierra, yo te juro que voy a morirme de amor y de ganas de andar tus calles, tus barrios y tus lugares, Virgen del Camino, barrio de pueblo residencial, lugares vecinos, Parque de Cristo y el litoral, el Capitolio, el barrio con sus leones, sus misiones que Sabana Blanca colgada